Atopamos o can flotando, en principio vimos o can e estábamos pensando a ver por que estaba o can aí, porque estaba morto, porque afundira, porque cando pasamos non estaba. E foi un neno pequeno que iba con nós, cando pasou, foi o que nos dixo, pero ten unha corda amarrada. Sí, porque desde outro punto de vista xa se veía ao can, ca corda ao pescozo e tal, e despois unha pedra bastante grande no fondo, vaya. Pois exactamente estánnos falando destas imaxes e advertimos que poden ferir sensibilidades. É unha estea terrible. Un canciño morto flotando no encoro da Ribeira nas Pontes, cunha corda atada por un lado ao pescozo e polo outro a unha rocha. Foi unha familia que foi a pasar ali o día e o que se atopou con esta escena tan atroz e, por suposto, chamou a emerxencias. O que conta tamén esa familia é que, como pasou ali o día, pois horas antes, pasaran por esa zona e escoitaron a unha parella discutindo a berros e a un can ladrando e moito, co que sospeitan que cando pasaron horas despois e viron a ese can aí morto e abollando, que podería ser o mesmo. Iago, Celia, vos estabades pasando unha tarde en familia, moi pretiño de aquí. Como estaba sendo esa tarde? Normal, me imagino? Sí, normal, viñemos a andar en bicicleta e aí un pouco máis adiante hai unha cala que a veces vamos para ali que se está moi tranquilo e foi cando empezamos a escoitar ladrar un can, pero moito. Sí, era con bastante tensión xa. Tamén nos dimos conta de que era dun can grande, vaya. Dúas persoas discutindo. Era un home e unha muller os que estaban a discutir, non? Sí, escoitabas máis a muller, pero de vez en cando escoitábase tamén un poquinho un home. A muller sí que falaba alto, estaban como, por eso decíamos que estaban como discutindo. Chegastes a ver algo? Non, eles non nos vimos, só los escoitamos. Atopamos o can flotando, en principio vimos o can e estábamos pensando a ver por que estaba o can aí, porque estaba morto, porque afundira, porque cando pasamos non estaba. E foi un neno pequeno que iba con nós, cando pasou, foi o que nos dixo, pero ten unha corda amarrada. Sí, porque desde outro punto de vista xa se veía ao can, ca corda ao pescozo e tal, e despois unha pedra bastante grande no fondo, vaya. Algúnha vez virades algo similar por esta zona, Iria? No, es una atrocidad. La verdad que lloramos bastante porque nos parece una atrocidad inmensa. Xa puideste saber o contexto que era un can atado cunha corda a unha pedra. Claro, sí, é totalmente intencionado. A discusiones tamén nos levaba a pensar o mesmo, vaya, non sei. E tamén teña pinta de estar totalmente planeado. Nos vamos a personar como parte interesada en las denuncias, como asociación. Lo que queremos es que esto no quede impune e intentar conseguir justicia para ese animal. Quien lo haya hecho, que no quede en nada. Multas graves son as que se lle poden impoñer a estas persoas, non? No caso de que se dé con elas, non? Sí, infracciones moi graves que van de 50.001 a 200.000 euros. O can sacaron hoxe, non? Sí, sacaron hoxe pola mañá. A min o que me dixeron é que non ten chip. Entón, o único que alguén os vira pasar ou non sei, que alguén coñeza o can, se ve as fotos e que diga pois será destes, pero claro, nós non lle chegamos a ver as caras en ningún momento. Siempre la colaboración ciudadana siempre ayuda a que en estos casos podamos saber quién fue. Pensabades que ao mellor non contaban de que ninguén fose a topar o can? Eu penso que non, ou polo menos nunhos días. Ese día eu tratei de chamar primeiro o Seprona, e non se puiden falar con eles, Policía Municipal tampouco, e chamei a Guardia Civil de Ferrol, pero bueno, dixeronme que esperara o lunes para facer a denuncia, que eles o fin de semana teñen pouca xente e non están para este tipo de casos.